O Hobbit, de John R.R. Tolkien. Capítulo 17. As nubes estoupan. O día seguinte, as trompetas soaron cedo no campamento. Pouco despois viuse un único mensaxeiro a correr polo estreito carreiro. A certa distancia detívose e chamounos, preguntando se Thorin escoitaría outra embaixada agora que chegaran novas noticias se as cousas cambiaran. Iso debe ser Dain, dixo Thorin cando oíu. Deberon de saber que viña. Xa contaba con que isto lle cambiaría o ánimo. Ordenalles que veñan poucos e desarmados e escoitarei, berroulle o mensaxeiro. Alá polo mediodía víronse avanzar de novo os estandartes do bosque e do lago. Unha compañía de 20 estaba a aproximarse. No comezo do estreito camiño puxeron un lado espadas e lanzas e avanzaron cara a porta. Sorprendidos, os ananos viron que no medio deles estaban Bardo e o rei elfo. Diante a súa, un vello cuberto cunha capa e cunha carapucha portaba un forte cofre de madeira reforzado con ferro. «Saúde, Thorin», dixo Bardo. «Aínda non cambiaches de parecer?» «O meu parecer non cambia con saída e aposta duns poucos soles», respostou Thorin. «Viñeches para facerme preguntas ociosas? O exército elfo aínda non partiu como ordenei. Ata entón virás negociar comigo en van. Daquela non hai nada polo que cederías unha parte do teu ouro? Nada que ti nin os teus amigos me poidades ofrecer. E se fose a pedra da arca de Thrain?» dixo el, e ao mesmo tempo o vello abriu o cofre e abosou a xoia en alto. A luz agrumou da súa man brillante e branca na mañá. Thorin quedou entón mudo co asombro e a confusión. Durante un longo anaco ninguén falou. Por fin Thorin rompeu o silencio e a súa voz soou rouca coa garraxe. «Esa pedra era do meu pai e é miña», dixo. «Por que debería comprar o que é meu?» Nembargantes o asombro venceu e engadiu. «Pero como vos fixestes coa reliquia da miña casa, se é que é necesario facer semellante pregunta a uns ladróns?» «Non somos ladróns», respondeu Bardo. «O teu devolverémoscho a cambio do noso». «Como a conseguistes?» berrou Thorin cada vez máis furioso. «Deilla eu», chiou Bilbo, que espreitaba por riba do muro cun medo terrible agora. «Ti! Ti!» berrou Thorin, volvéndose para el e agarrando con ambas as mans. «Ti, miserable hobbit! Ti, rayo! Saqueador!» Berrouse en atopar as palabras e sacudiu o pobre Bilbo como un coello. «Polas barbas de Durin, que me dera ter a Gandalf aquí, maldito sexa por escollerte, que lle murche a barba, en canto a ti eites nafrar contra as rochas», berrou e levantou o Bilbo en peso. «Quieto, o teu desexo cumpriuse», dixo unha voz. O vello do cofre sacou a capa e a carapucha. «Aquí está Gandalf, e polo que parece, xusto a tempo. Se non che gusta o meu sacador, por favor non o manques. Deixa no chan e escoita primeiro o que ten que dicir». «Parecedes todos confabulados», dixo Thorin, deixando caer a Bilbo en riba do muro. «Non penso ter nunca máis tratos con magos nin cos seus amigos. Que tes que dicir ti, descendente de ratas?» «Vaites, dixo Bilbo. «Todo isto éche moi incómodo. Deberías lembrar que dixeches que podía escoller a miña propia 14ª parte. Quizás o tomase demasiado literalmente. Xa me dixeran que os ananos son ás veces máis corteses en palabras que en feitos. De calquera xeito, houve un tempo en que parecías crer que eu fora de alguna utilidade. E agora, descendente de ratas. É este todo o servicio que ti, a túa familia, me prometestes, Thorin? Faite a idea de que dispuxen da miña parte como desexei, e deixa as cousas así». «Vou no facer», dixo Thorin severo, «e vou te deixar marchar, e que nunca máis volvamos a encontrarnos». Entón volveuse e falou por riba do muro. «Traizoáronme», dixo. «Supuxestes correctamente que non podería deixar de recuperar a pedra da arca, o tesouro da miña casa. Por ela dareivos unha 14ª parte do tesouro en prata e ouro, sen incluir as xemas, pero iso contará como quiñón prometido a este traidor, e con esa recompensa partirá, e vos podedes dividila como queirades. A el quedaralle ben pouco, non o dubido.
Levádeo se queredes que siga vivo. Nada da miña amizade vai con el. Agora baixa onde teus amigos, díxolle a Bilbo, ou tírateo abaixo. E o ouro e a plata? Preguntou Bilbo. Iso irá despois, cando este a aquel lado, dixo el. Baixa! Ata entón quedamos coa pedra, berrou Bardo. Non estás a facer un papel moi espléndido como rei baixo montaña, dixo Gandalf, pero as cousas aínda poden cambiar. Poden, certamente, dixo Thorin. Esa cavilaba, tan forte como era a súa fascinación polo tesouro, se coa axuda de Dain non podería recuperar a pedra da arca e conservar a parte da recompensa. E así empuxaron a Bilbo dende o muro e partiu sin nada a cambio de todos os seus apuros, agás a armadura que Thorin xa lle dera. Mais dun dos ananos sentiu no seu corazón vergoña e lástima pola súa partida. Abur, berroulles, quizás nos volvamos a encontrar como amigos. Lisca, berrou Thorin, levas posta unha malla que foi feita pola miña xente e que é demasiado boa para ti. Non a poden traspasar as frechas, pero como non apures, eixe atravesar eses miserables pés. Así que bule. Amodiño, dixo Barbo. Damos xa ata mañá. Volveremos ao mediodía e veremos se truxeches a parte do tesouro que temos que cambiar pola pedra. Se faz isto sin enganos, entón partiremos e o exército elfo volverá ao bosque. Entrementres, Abur. Coa mesma volveron ao campamento, pero Thorin mandou mensaseiros por Roag dicíndolle a Dain o que acontecera e pedíndolle que vinese a Siña con cautela. Pasou aquel día e a noite. Ao día seguinte o vento cambiou para o oeste e o aire estaba escuro e tenebroso. Ainda era pola mañá cedo cando se oiu un berro no campamento. Chegaron mensaseiros a anunciar que un exército de ananos aparecera rodeando o monte oriental da montaña e que agora continuaba apresuradamente para Val. Dain chegara. Apurara toda a noite e deste xeito chegaron sobre eles antes do que esperaban. Todos eles vestían unha cota de malla de aceiro que lles chegaba aos xeonllos e tiñan as pernas cubertas cunhas calzas de malla dun fino metal flexible, feitas con procedimento secreto que só coñecía o pobo de Dain. Os ananos son extremadamente fortes para o seu talle, e a maioría destes eran fortes mesmo para os ananos. En combate empuñaban pesados legóns que collían coas dúas mans, pero todos levaban tamén unha espada ancha e curta a un lado e un escudo redondo ao lombo. Tiñan as barbas partidas e trenzadas, suxeitas nos cintos. Os seus cascos eran de ferro e o seu calzado era de ferro, e as súas caras eran sombrías. As trompetas chamaron os homes os elfos as armas. Pronto puideron ver os ananos chegar polo val arriba a bo paso. Fixeron alto entre o río e o somonte oriental, pero uns poucos continuaron o seu camiño. Cruzaron o río e aproximáronse ao campamento, e ali pousaron as súas armas e levantaron as mans en sinal de paz. Bardo saíu ao seu encontro, e con el ia Bilbo. Envíanos Dain, fillo de Nain, dixeron cando lles preguntaron. Imos onde os nosos parentes da montaña, pois soubemos que o reino de Antano foi renovado. Pero quen sodes vos que acampades na chaira como inimigos diante de murallas defendidas? Isto, dende logo, na linguaxe cortés e bastante pasada de moda de tales ocasións, simplemente significaba: aquí non tedes nada que facer, imos pasar, así que botadevos ao lado ou loitaremos convosco. Propoñíanse introducirse entre a montaña e a curva do río, pois ali o estreito terreo non se semellaba moi protegido. Bardo, por suposto, negouse a permitir que os ananos continuasen directamente dai a montaña. Estaba decidido a agardar ata que sacasen o ouro e a prata a cambio da pedra da arca. Pero non crea que isto se pudese facer unha vez que gornecese a fortaleza tan numerosa e aguerrida compañía. Trouxeran con eles grande cantidade de suministros, pois os ananos poden carrexar fardos moi pesados e case toda a xente de Dain, a pesar da rápida marcha que fixeran, levaba enormes bultos ao lombo, ademais das armas. Resistirían un sitio durante semanas, e daquela poderían chegar aínda máis ananos, pois Thorin tiña moitos parentes. Tamén podían ser quen de volver a abrir e gardar algunha outra porta, de xeito que os sitiadores terían que rodear toda a montaña e non era dabondo para tal cousa. De feito, estes eran precisamente os seus plans, pois os corvos mensaseiros estiveran moi atarefados voando de Thorin a Dain.
pero polo momento o camiño estaba bloqueado, de xeito que, tras unhas palabras de enfado, os ananos mensaxeiros retiráronse rosmando nas súas barbas. Entón Bardo enviou de inmediato mensaxeiros á porta, pero non atoparon ouro nin pago de ninguna clase. Caéronlles frechas tan pronto como estiveron a tiro, e recuaron de contado, consternados. O campamento estaba agora moi activo, como se se preparasen para unha batalla, pois os ananos de Dain avanzaban ao longo da beira oriental. Parvos, riu Bardo, vis deste xeito baixo os brazos da montaña. Saberá moito de loitar nas minas, pero de guerra a campo aberto non teñen nin idea. Temos moitos dos nosos arqueiros e lanceiros ocultos nas rochas, no seu flanco dereito. As mallas dos ananos serán boas, pero asiña han de ser postas á proba. Ataquémolos agora dende ambos os lados, antes de que estean completamente descansados. Pero o rei elfo dixo: moito agardarei antes de comezar esta guerra por ouro. Os ananos non poden pasar por nós, a menos que queiramos, nin facer nada que nós non vexamos. Manteñamos a esperanza de que algo traia a reconciliación. A nosa vantaxe en números será dabondo, se ao final temos que chegar a un infeliz combate. Pero el non contaba cos ananos. Saber que a peda da arca estaba en más dos sitiadores quentábanlle as cabezas. Tamén adiviñaron a dúbida de Bardo e os seus amigos e resolveron atacar mentre discutían. De socato, según sinal, despregáronse en silencio cara adiante para atacar. Vibraron os arcos e asubiaron as frechas. A batalla estaba a piques de comezar. E ainda máis de súpeto chegou unha escuridade con terrible rapidez. Unha nube negra correu polo ceo. O trono invernal levado por un vento fortísimo ruxiu e retumbou na montaña, e o rayo lumeou o cumio. E baixo o trono podíase ver outra escuridade que avanzaba nun remuíño, pero non viña co vento. Viña do norte, como unha inmensa nube de paxaros, tan densa que non se podía ver ningunha luz entre as súas ás. Alto, berrou Gandalf, que apareceu de súpeto, e quedou só de pé, cos brazos levantados, entre os ananos que avanzaban e as fileiras que os agardaban. Alto, berrou, cunha voz como un trono, e o seu caxato acendeuse cun lampexo como rayo. O terror abateuse sobre todos vós. Chegou máis casiña do que imaginaba. Os tranos están sobre vós. Aí ven Bolgo, do norte. Dain, a quen mataches o pai en Moria. Ollade. Os morcegos cobren o seu exército como un mar de langostas. Veñen da cabalo de lobos e traen guargos con eles. O asombro e a confusión caeu sobre todos eles. E mentres Gandalf falaba, a escuridade aumentaba. Os ananos detivéronse e ollaron o ceo. Os elfos berraron con moitas voces. Vinde, chamou Gandalf. E ainda hai tempo para un consello, que Dain fillo de Nain veña axiña onda nós. Así comezou unha batalla que ninguén agardaba, e chamouse a Batalla dos 5 Exércitos. E foi verdadeiramente terrible. Dun lado estaban os trasnos e os lobos salvaxes, e do outro estaban os elfos, os homes e os ananos. Isto foi o que o causou. Dende a caída do Gran Trasno nas montañas bretemosas, o odio da súa raza aos ananos reavivárase ata converterse en furia. Mandara mensaxeiros da có para colá, entre todas as súas cidades, colonias e fortalezas, pois reservaran conquistar agora o dominio do norte. Recollera noticias secretamente, e en todas as montañas forxaban e preparaban armas. Despois puxéronse en marcha e reuníronse en outeiros e en vales, indo sempre por túneles ou na escuridade. Ata que chegaron preto da gran montaña Gundabad do norte, onde estaba a súa capital. Un enorme exército estaba reunido, listo para avanzar a tempo de atacar o sur por sorpresa. Entón souberon da morte de Smaug e os corazóns enchéronselles de xúbilo, e cruzaron as montañas depresa, noite tras noite, e así chegaron por fin do norte pisándolle os talóns a Dain. Nin siquiera os corvos souberon da súa chegada ata que apareceron nas terras abruptas que separaban a montaña solitaria dos outeiros de detrás. Canto sabía Gandalf non se pode dicir, pero está claro que non agardaba este súbito asalto. Este foi o plan que fixo en consello co rei elfo e con Bardo, e con Dain, pois o señor anano unírase agora a eles. Os trasnos eran os inimigos de todos, e coa súa chegada esqueceronse todas as outras disputas. A súa única esperanza era atraer os trasnos ao val entre os brazos da montaña, e refuxarse eles mesmos nos grandes somontes que sobresaían para o sur e o leste.
E aínda isto sería perigoso se os trasnos fosen suficientes para invadir a montaña, e así atacalos tamén dende a retagarda e dende arriba. Pero non había tempo para preparar ningún outro plan, nin para pedir axuda ningunha. Pronto chegou o trono, avanzando para o sueste. Pero a nube de morcegos pasou, voando baixo por riba do ombreiro da montaña, e rebou encima deles tapando a luz, enchendo-os de pavor. A montaña, berrou Bardo, a montaña! Ocupemos as nosas posicións mentres aínda hai tempo. No seu monte sur, nas súas encostas máis baixas e nas rochas ao seu pé, colocáronse os elfos. No seu monte oriental puxéronse homes e aranos. Pero o Bardo e algúns dos máis áxiles entre os homes e os elfos subiron ata o cumio do seu monte oriental para poderen ver o lado oeste. Pronto puderon contemplar as terras do pé da montaña, ennegrecidas por unha multitude apresurada. Logo, a vanguarda rodeou o extremo do seu monte e entrou rapidamente en val. Eran os máis rápidos dos xinetes de lobos, e os seus berros e uveos se afendían o aire ao lonxe. Uns poucos homes valentes interpuxéronse ante eles para facer un amago de resistencia, e moitos caeron alí antes de que os restantes recuasen e fuxisen para ambos os lados. Tal e como Gandalf agardaba, o exército trasno reunírase detrás da vanguarda, que a topar a resistencia entraba agora furioso no val, avanzando ás cegas entre os brazos da montaña, buscando o inimigo. Os seus estandartes eran incontables, negros e vermellos, e chegaban como unha marea furiosa e en desorde. Foi unha batalla terrible, a máis pavorosa de todas as experiencias de Bilbo, e ao mesmo tempo a que máis odiou, o que equivale a dicir aquela da que se sentiu máis orgulloso e que máis lle comparecería lembrar máis adiante, aunque el non tivera unha actuación moi importante nela. Certamente, puxo nel o principio de todo o asunto e desapareceu da vista, aunque non de todo o perigo. Un anel máxico desa clase non supón unha protección completa nunha carga de trasnos, ni detén flechas en voo ni lanzas o ataque. Pero axuda a apartarse do camiño e evita que a túa cabeza sexa especialmente escollida para que un trasno espadachín atronce dun golpe. Os elfos foron os primeiros en cargar. O seu odio polos trasnos era frío e amargo. As súas lanzas e espadas brillaron na penumbra cun lampexo de chama xeada. Tan mortal era a carraxe das mans que se empuñaban. Así que o exército dos seus inimigos se fixo denso no val. Enviaron contra ele unha chuvia de flechas e todas escintilaban ao voar, como guilloadas polo lume. Detrás das flechas, un milleiro dos seus lanceiros saltou e cargou. Os berros eran ensordecedores. As rochas quedaron tinguidas de negro co sangue dos trasnos. Xusto cando os trasnos se recuperaban da furiosa embestida e detiveron a carga dos elfos, ergueuse dende o outro lado do val un ruxido profundo, con berros de «Moria!» e «Dain! Dain!». Os aranos dos outeiros de ferro lanzáronse, brandindo os seus legóns ao outro lado, e canda eles ían os homes do lago con longas espadas. O pánico apoderouse dos trasnos, e xusto cando deron a volta para facer en fronte ao novo ataque, os elfos cargaron outra vez en maior número. Xa moitos trasnos fuxían polo río abaixo para escapar da trampa, e moitos dos seus propios lobos volvíanse contra eles e esnaquizaban os mortos e os feridos. A victoria parecía inminente cando un berro resoou nas alturas. Algúns trasnos escalaran a montaña polo outro lado e sabía moito nas encostas por riba da porta, e outros corrían para baixo temerariamente, e que lles importasen os que caían berrando dende o risco ao precipicio, para atacar os montes dende arriba. Podíase chegar a cada un deles por carreiros que baixaban dende o bloque principal da montaña, no centro, e os defensores eran poucos para pecharles o paso moito tempo. A esperanza de victoria xa se esvaecera. Só contiveran a primeira embestida da Marea Negra. O día avanzou, os trasnos reuníronse outra vez no val. Ali se dirixiu unha hoste salvaxe de guargos e con eles ían as escoltas de Bolgo. Trasnos enormes con cimitaras de aceiro. A escuridade empezou pronto a transformarse nun ceo treboento. Mentres tanto, os grandes morcegos revoaban aínda ao redor das cabezas e orellas de elfos e homes, ou botábanse como vampiros os caídos. Bardo loitaba agora para defender o seu monte oriental, pero ia recuando pouco a pouco, e os señores elfos estaban acurralados, ao redor do seu rei no brazo sur, preto do posto de vigilancia do Monte do Corvo. De socato oíuse un gran berro, e da porta veu un toque de trompeta. Esqueceran a Thorin. Parte do muro, movido por ferros do monte, derrubárase con estrépito na lagoa.
O rei baixo montaña saiu para fora e os seus compañeros seguírono. Sacaran capas e carapuchas, levaban brillantes armaduras e nos ollos alumáballes unha luz vermella. Na penumbra, o gran anano refulxía como ouro nun lume esmorecido. Os trasos de arriba guindaron rochas dende o alto, pero eles seguiron, saltaron o pé da fervenza e correron o combate. Lobos e xinetes caían ou fuxían diante deles. Thorin manexaba a machada con poderosos golpes e nada parecía mancalo. A min, elfos e homes, a min, meus parentes, berrou, e a súa voz resoaba como unha trompa no val. En total desorde, todos os aranos de Dain baixaron a correr a súa axuda. Tamén baixaron moitos homes do lago, pois Bardo non podía contelos. Dende a outra ladeira viñeron moitos dos lanceiros dos elfos. Unha vez máis masacaran os tranos no val, e empilláronos en moreas ata que Val quedou horrendamente escurecida cos seus cadáveres. Os guargos dispensáronse e Thorin foi dereito contra as escoltas de Volgo, onde non conseguiu traspasar as súas fileiras. Xa detrás del, entre os tranos mortos, hacían moitos homes e moitos ananos, e moitos elfos fermosos, os que aínda lles debían de quedar moitos anos que vivir alegremente no bosque. E a medida que o val se abría, o seu avance facíase máis lento. A súa tropa era moi escasa. Os flancos estaban desprotegidos. Pronto os atacantes pasaron a ser atacados e quedaron pechados nun gran círculo con trasnos e lobos que volvían ao ataque. A escolta de Volgo botouse contra eles ouveando e meteuse entre as súas fileiras como ondas sobre cantís de area. Os seus amigos non os podían axudar, pois o ataque dende a montaña renovábase con forza redobrada, e a ambos os lados hombres e elfos estaban a ser lentamente derrotados. Bilbo ollaba todo isto con mágoa. Instalárase no Monte do Corvo, entre os elfos, en parte porque dende alí había máis posibilidades de escapar, e en parte, polo seu lado máis tuc, porque se ia participar nunha última resistencia desesperada, prefería defender ao rei elfo. Podo engadir que Gandalf tamén estaba ali, sentado no chan, como sumido en profundos pensamentos. Supoño que preparando a derradeira explosión máxica antes do final. Este non parecía moi distante. Xa non ha de faltar moito, pensou Bilbo, para que os trasnos conquisten a porta e todos nós quedamos mortos ou nos empurren para baixo e nos capturen. Realmente para ponerse a chorar, despois de todo polo que pasou un. Preferiría que o vello Smaug quedase con todo o maldito tesoro antes de que o consigan esas viles criaturas e de que o pobre vello Búmbor, e Balin, e Fili, e Kili e todo o resto teñan unha mala fin. E tamén Bardo, e os homes do lago, e os alegres elfos. Pobre de min, o incanción sobre moitas batallas e sempre entendera que a derrota pode ser gloriosa. Pero agora parece moi incómoda, por non dicir desgraciada. Que me dera estar ao marxe de todo isto. O vento esgazou as nubes, e un solpor vermello incendiou o oeste. Ao ver a súbita claridade na penumbra, Bilbo mirou ao redor e deu un forte berro, al viscar algo que lle sobresaltou o corazón. Unhas formas escuras e pequenas, anque majestosas, no resplandor distante. As águias, berrou, veñen as águias. Os ollos de Bilbo rara vez se enganaban. As águias baixaban co vento, fileira tras fileira, nunha hoste tan numerosa que parecía composta por todas as agüeiras do norte. As águias, berrou Bilbo, bailando e excitando os brazos. Se os elfos non o podían ver, polo menos podían oír. Pronto se uniron eles tamén ao berro, que resoou polo val abaixo. Moitos ollos expectantes miraron para arriba, aunque ainda non se podía ver ren, agás desde os somontes meridionais da montaña. As águias, berrou Bilbo unha vez máis, pero nese momento unha pedra revolada dende arriba petoulle con forza no elmo, e caeu con estrépito e non soubo máis.